Bueno, bo día a todos e todas. Comparecemos, como é habitual, cada mes para facer unha valoración dos datos de paro rexistrado e afiliacións á Seguridade Social, neste caso correspondentes ao mes de abril de 2026. Son datos que, como sempre dicimos, temos que velos desde unha perspectiva a longo e medio plazo porque reflicten unha evolución estructural do mercado de traballo. Pois con respecto ao paro, Galicia rexistra pecha o mes de abril con 112.293 persoas paradas, o que supón a cifra máis baixa do nivel de desemprego para un mes de abril de toda a serie histórica. Baixamos o paro tanto a nivel intermensual como a nivel interanual. De feito, con respecto a hai un ano, temos ese encadeamento de baixada do paro en todas as provincias, en todos os sectores, en concreto liderando esa caída no sector da construcción. E con respecto aos colectivos vulnerables, tanto as cifras de desemprego das mulleres e dos parados de larga duración supón a mellor cifra de toda a serie histórica. En canto ás afiliacións á Seguridade Social, Galicia conta neste mes de abril con 1.103.820 persoas afiliadas, o que tamén supón o mellor dato de abril de toda a serie histórica. Esas afiliacións suben ante nivel interanual como a nivel intermensual. De feito, con respecto a hai un ano, temos casi 16.400 persoas máis afiliadas. E polo que se refire á cifra de contratos, pois encadeamos tamén unha subida tanto a nivel intermensual como a nivel interanual, neste caso cun mellor comportamento que a media estatal. Estas son cifras que reflicten que estamos na senda dunha evolución favorable das políticas activas de emprego, que debemos de seguir impulsando políticas de emprego innovadoras e que estamos a traballar a favor da consolidación dun mercado de traballo inclusivo e dinámico que xera emprego de calidade e que atende a retos como son a cobertura de vacantes ou a remuda xeracional. Moitas grazas.